A piscina olímpica do Complexo Deportivo Rías do Sur xa loce así. As instalacións acollen estes días os adestramentos das seleccións que competirán na Copa do Mundo de Natación Artística. Impresionado de lo que es capaz de dar una instalación como esta, que ya conocíamos, pero ya preparada para lo que viene, ¿no? Que es un evento extraordinario, que al final, yo he dicho, se ha montado el teatro adecuado, los artistas están en el agua y por tanto seguro que disfrutaremos de una gran competición. A competición arrancará este venres 29 de maio. Deportistas de ata 29 países daránse cita no evento. Entre eles a selección española, que estreará o seu novo exercicio, o ritmo da canción Bergain, de Rosalía. A ver, del equipo español de natación artística se puede esperar cualquier cosa, ¿no? Y últimamente siempre muy positiva, ¿no? Por tanto, claro que esperábamos. El hecho de unir a un mito de la canción con nuestras coreografías está claro que nos potencia, ¿no? Es una palanca de conocimiento que tenemos que explotar. Pontevedra va a ser el debut oficial de esta nueva coreografía. Hoxe tamén o alcalde da cidade visitou as instalacións de Pontemuíños. Miguel Anxo Fernández Lores destacou a proxección internacional que estes eventos dan a Pontevedra e confiou en que esta Copa do Mundo sirva para crear máis escola. É unha comunión entre o deporte base, entre o deporte de élite, entre o estímulo a facer deporte por parte das novas generacións e ao mesmo tempo unha cousa importantísima que é a proxección internacional da cidade. Claro que vale cartos todo isto, pero é unha inversión de cara ao futuro, ¿no? E iso vai a dar resultados inmediatos, porque temos todo Pontevedra e Pollo, e eu creo que parte de Sanxenxo con xente que vai asistir a esta Copa do Mundo, pero ao mesmo tempo vai haber tamén un retorno posterior que é moi potente. Está previsto que a participación rolde as 450 persoas entre deportistas, técnicos e organización. Ademais, será un éxito de público con máis de 1.300 entradas vendidas.